Buenos días, bos días, ahora sí. Vamos a empezar, vamos a comenzar, voy a hablar en castellano porque por si hay gente de fuera, para que, en fin. Vamos a empezar el siguiente panel que está dedicado a la gestión de los caminos, dos caminos singulares, como vamos a ver, a la gestión de los caminos de Fisterra y Muxía y también a la gestión del camino inglés. Voy a hacer una brevísima introducción histórica a cada uno de ellos, porque si algo los caracteriza a estas dos vías de peregrinación históricas, profundamente históricas, son sus singularidades en relación con los demás caminos que llegan a Santiago, porque estos son, ya la primera singularidad, son caminos relativamente cortos, caminos de muy pocas etapas y caminos uniprovinciales. Ambos surgen y se desarrollan y se extienden a lo largo de la, como saben, de la provincia de La Coruña. Y después hay otro aspecto que los singulariza, que es que en el caso del camino de Fisterra, por ejemplo, de Fisterra y Muxía, es un camino de ida desde Santiago hasta otro punto, hasta otro destino, no menos jacobeo, como es en este caso, como son en este caso Fisterra y Muxía. Rutas relacionadas en principio quizá con creencias precristianas, pero sobre todo rutas, la de Fisterra y Muxía, una vez cristianizadas, relacionadas con la peregrinación a Virxe de Muxía, la Virgen que se aparece al apóstol Santiago en ese extremo del mundo, y en Fisterra, de alguna manera, una vez cristianizado el mito, cristianizado ese itinerario precristiano, como digo, realmente allí nos encontramos con el Cristo del fin del mundo, con el Cristo de la resurrección, que es también un Cristo muy significativo en este sentido con lo que representaba este itinerario. En cuanto al camino inglés, evidentemente sí que es una vía de peregrinación hasta Santiago de Compostela, pero es singular, muy singular, sobre todo en un sentido. Es la única vía marítima de peregrinación para llegar a Santiago. Dirán ustedes, está la ruta do Mar de Arousa Río Ulla. Bueno, efectivamente, pero esa no es una ruta histórica de peregrinación. Realmente era un camino que rememora la leyenda de la traslación del cuerpo de Santiago a Galicia. O sea que estamos ante dos itinerarios especialmente singulares. Simplemente, para dar paso ya a los ponentes, remarcar su valor histórico. Si me permiten leer rápidamente, en cuanto al camino de Fisterra y Muxía, lo tenemos clarísimo, porque tiene casi tantos relatos de peregrinos de toda Europa, franceses, alemanes, checos, ingleses, daneses, nórdicos, checos, que creo que ya lo dije, en fin, casi de toda Europa, relatos de peregrinos que llegaron hasta allí y nos contaron su historia de esa experiencia. Les cito algunos, van entre el siglo XIV, los que tengo aquí, y el propio siglo XX. Jos Grisafan, el señor de Camón, Peter y Sebald Ritter, Sebastián Ilsung, Félix Faber, Bartiros de Arsenham, Arnon Bolhar, George Eichingen, Wenceslao Čekek y Gabriel Tessel, el Anónimo de Florencia, que es muy interesante, Nicolaus von Poplau, Bartolomeu Fontana, Eric Lasota Establo, Christopher Gusinger, Domenico Laffi, Bonafò di Vanti, en fin, no voy a seguir porque no acabaría. Y simplemente un detalle para concluir las referencias al camino de Fisterra, que en varios de estos relatos, en varios de estos libros, aparece la palabra Fisterra en el título. Por ejemplo, un relato de peregrinación, el de Giacomo Antonio Naya, entre los años 1717 y 1719, que peregrina desde Italia, desde Jesi. Su libro, su relato, se titula Viaggio imponente a San Giacomo di Galitia e Finisterre. Como hay varios relatos en este sentido. En cuanto al camino inglés, es otro camino cargado de historia, cargado de todo tipo de relatos, menos que en el camino de Fisterra, pero también relatos muy interesantes. Y su singularidad, aparte de ser un itinerario marítimo, es que era un itinerario con otra perspectiva. La peregrinación por este camino, que se centraba sobre todo en la llegada por barco al puerto de Coruña, era una peregrinación
peregrinación rápida, era una peregrinación casi como más que un viaje, hacer un recorrido rápido, llegar y volver rápidamente al sur de Inglaterra, al sur de Dinamarca, en fin, de donde hubiese partido el barco. En este sentido, les voy a poner dos ejemplos de la singularidad de este relato, que, por cierto, el camino inglés hoy se hace a pie, pero no se puede entender sin conexión marítima. Yo hace mucho tiempo que no entiendo que la ciudad de A Coruña no haya desarrollado un puerto de peregrinos. Es un poco sorprendente en ese sentido. Bien, pues decirles, por ejemplo, de esta singularidad de este camino, el germano George Eigenen, que peregrina, que realiza esta ruta del camino inglés en 1457, cita la ciudad de A Coruña y la cita precisamente como si hubiese llegado al Finisterre. No. Otro, Lucas Ren, de Augsburgo, deja muy claro cómo era este tipo de peregrinación. Llega en barco al puerto de A Coruña el 19 de octubre de 1508, cabalga a Santiago el día 20, regresa el 22 y parte del puerto de A Coruña el 23. A veces no era posible porque los temporales, el mar no lo permitía, pero así eran casi todos los relatos por el camino inglés. Y era casi el viaje breve, rápido, seguro. Y simplemente otro dato más, un relato muy conocido, el de William Way, que es un peregrino inglés en 1456, que cuenta hasta 80 naves en el puerto de A Coruña, 30 de ellas inglesas y la mayoría, una gran parte, no acaba de concretarlo, eran naves de peregrinos. En este sentido, decirles, y ya acabo con la referencia también al camino inglés, que las peregrinaciones desde los puertos del sur de Inglaterra fueron estudiados por una historiadora británica en los años 60, por Constance Storr, un libro interesantísimo, y relata, ella estudió la documentación que quedaba en los puertos del sur de Inglaterra, y hay años que contabiliza 8, 9.000, 5.000, 4.000 peregrinos que partían legales, documentados, desde puertos del sur de Inglaterra hasta el puerto de A Coruña, básicamente casi siempre es A Coruña y posteriormente a Santiago. O sea que estamos hablando de una peregrinación importantísima, potentísima, singular, sobre todo, insisto, entre los siglos XIV y XV. Después baja y antes las técnicas de navegación no lo permitían, con esta rapidez, con esta eficacia. En fin, doy paso ya a los dos ponentes para que nos hablen de estos dos itinerarios, como pueden ver, profundamente históricos, dos itinerarios, por lo demás, que se comenzaron a recuperar de forma posterior al Xacobeo 93, en los años 94, 95, 96, y hay que decir algo muy importante, fue la sociedad civil, fueron historiadores, archiveros, en fin, asociaciones de amigos del Camino de Santiago como la de Galicia, las que de alguna forma estimularon a las administraciones a desarrollar esos caminos, a señalizarlos, e incluso las primeras flechas amarillas las puso la sociedad civil en estos itinerarios. Yo creo que esto hay que reconocerlo y es importantísimo. Si ambos itinerarios son un éxito, lo son en primer lugar por su base civil, por la base que trabajó en ellos. Presento en primer lugar a Manuel Vilar, que es camisa blanca, historiador, antropólogo y escritor, y es una persona imprescindible a partir de los años 90 también en el camino de Fisterra-Moxía, y ha realizado varios trabajos de investigación y algunas publicaciones sobre esta ruta. Una de las que yo he leído y que me parece interesantísimo y que se la recomiendo a todos ustedes es el libro guía, mezcla ambos aspectos, de El camino al fin del mundo, que se publicó en 2010 y que obtuvo un premio importante, que fue el de las cámaras de comercio de las rutas jacobeas. Y actualmente está trabajando, acaba de trabajar en otro libro sobre esta ruta en inglés con otros especialistas. O sea, va a ser muy importante lo que nos diga sobre esta ruta. En cuanto a Mario Crecente, de Americana, él es arquitecto, es uno de los arquitectos que más ha trabajado en los últimos años en ese conocimiento, en ese aspecto físico de itinerario, de ruta con patrimonio singular, que son los caminos. Trabajó en la administración también como experto en patrimonio y turismo, y desde hace unos años tiene su propia empresa, trabaja en el sector privado en A Coruña, en la empresa Mario Crecente Asociados, que es básicamente una consultoría para este tipo de temas en materia de turismo
y patrimonio. Por lo tanto, él también, por eso está hoy aquí, ha realizado últimamente un trabajo en este sentido de limitación, estudio de contenidos de esta ruta con financiación, un proyecto de la Diputación de A Coruña, y o sea que lo tiene todo también muy fresco. Damos en primer lugar el paso, siguiendo el orden del programa, a Manolo Vilar. Gracias. Avísasme do tempo. Avísasme do tempo. Sí. Ben, bons días a todos e a todas. E quero facer dúas pequenas advertencias antes de empezar con a miña comunicación ou charla. Eu escribín ao vello usanza para un congreso máis ou menos de outro tipo, non deste tipo, pois uns 13 folios para lervos aquí, pero vexo que este non é o contexto de soltarvos un rollo. Por tanto, vou intentar sacar as ideas xenéricas que tiña aquí. E a segunda advertencia é un pouco, o fío do que dixo Manuel, que eu non vou a facer unha historia do camiño a Fisterra e Musía, senón que vou a falar dos anos 90 para aquí, de como chegou o éxito e de como ese éxito tamén nos pode matar. Ben, eu empezaba este texto dicindo que a estas alturas do camiño xa andado non hai, ou penso eu que non temos por que andar dicindo por que a xente, os peregrinos, van hasta Fisterra e Musía. E dicía que no ano 99, nun congreso que houbo da Federación de Asociacións de Amigos do Camiño de España, que houbo en C, xa falei deste tema, en base ao primeiro libro de peregrinos que daquela, o único libro que había en todo ese camiño, que estaba daquela no albergue de Fisterra, ainda que o libro tiña unha orixen anterior, empezara en 1993 e estaba na oficina de atención ao peregrino. Logo pasou ao albergue. Bueno, naquel libro decíanse moitas cousas porque os peregrinos iban hasta Fisterra. Iban a ver o mar, pola natureza, porque era seguir unha tradición, e seguir unha tradición parece que estamos revivindo os mitos medievais, esa tradición era a xacobea, por suposto, e simplemente saliento un texto de un peregrino. Llegué a Santiago después de un mes andando y entraba con mucha emoción. Pronto se desvaneció y aquellos exaltados sentimientos se convirtieron en tristes emociones. No me pareció el sitio ideal para terminar este camino que es como el camino de la vida. No me pareció con tanto folclore. Ahora aquí, en Finisterre, vuelvo a recobrar la paz. É o camiño a Fisterra, un camiño pos-Santiago, un camiño para chegar hasta o límite do continente e chegar en unha expresión que hai que deitan moitos peregrinos, volver a renacer, ao chegar ao final. Pero todas estas cousas hai que entendelas porque hai un camiño, ou hai unha tradición, un camiño de Santiago a Fisterra e Musía. Non hai outros camiños. E, por suposto, digo que tamén detrás da idea de peregrinación hai unha idea de sagrado, pero o concepto sagrado non ten hoxe, ou mellor non facemos hoxe a mesma lectura que facíamos en tempos medievais. E a necesidade de chegar hasta o extremo do continente, ata o límite, é unha necesidade histórica, unha necesidade de control simbólico do territorio onde ten lugar a conciencia histórica. E insisto dicindo que se falamos do camiño a Fisterra e Musía ten que ser dentro do contexto da peregrinación a Compostela, que, como se dixera nos tempos clásicos, Compostela está no Finisterrae, no fin do continente. Logo, cada quen pode entender o camiño ao seu xeito e logo cada un pode pôr o final ao camiño donde queira ou donde poida. Nos textos dos peregrinos clásicos, como xa falou Manuel, vemos tamén esa diversidade. Incluso hai peregrinos clásicos que entenden a peregrinación tamén ou teñen na peregrinación tamén certa ganas de aventura, non? E o peregrino de hoxe é un peregrino do tempo de hoxe, non é un peregrino do tempo medieval nin do século XV. Inda que os motivos que levan a un empezar hoxe o camiño sexan, no fondo, iguais que os de entón. Porque o peregrino de hoxe, como de antes, ten tamén incertezas, necesidades de asegurarse nunha tradición, de agarrarse a algo. Quizáis hoxe, tanto ou máis que onte, necesitamos tamén algo donde agarrarnos, porque a razón non nos dá sempre a seguridade. E, neste sentido, o camiño é entendido como un espacio social onde pode ter lugar a transformación da intimidade.
Moita literatura sobre a peregrinación é unha busca de identidade particular do peregrino. Outra é simplemente para decir, eu tamén fun ali. Ben, miramos cara atrás, cara ao camiño a Fisterra de hai 20 anos. Moitas cousas teñen cambiado neste tempo. Para ben, a moitas delas, algunhas non ton para ben. Hoxe, o raro sería non ver un peregrino deambulando por Negreira, Vilaxerío ou Olveiroa. Hai 20 anos era un bicho raro. E non había peregrinos porque o camiño quedara no esquecemento. Non era unha necesidade, non se construíra como tal. Algúns cambios, pois sí, creo que se superou aquela polémica de que facíamos un camiño ao revés, que o camiño era de Santiago, de Musía, cara a Compostela. Hoxe ninguén leva iso xa no primeiro plano. Claro, non negamos que a xente dali poda vir andando cara a Santiago, pero non estaba insertado eso na tradición xacobea. Tampouco negamos que non houvese peregrinacións. Teño datos de unha de 1909 das arciprestagos de Soneira, no que chegaron 3.000 peregrinos da zona de Soneira á Praza do Obradoiro, no ano 1909. Porque tampouco negamos que en algún momento os peregrinos que chegaran por mar tocasen algún porto da Costa da Morte e chegasen despois andando hasta Compostela. Pero de aí a decir que, por exemplo, como di alguén, que desde Corme empeza un camiño inglés, é, sinceramente, moito decir. Tamén notamos nestes momentos un camiño de volta. Encontrámonos facendo camiño xente que viña de cara a nós, xente que facía o camiño de regreso a Compostela. Cando hai 20 anos, eso non se facía. Incluso se pode falar dun camiño de volta pola zona de Brandomil. O regreso non é moi tratado nas ciencias sociais, cando o trata algúns antropólogos, como a Nancy Frey, o fai desde o punto de vista de final do camiño de regreso á vida cotiá, pero non do regreso físico polo camiño. Eu reclamo tamén, seguindo a un escritor periodista inglés, o dereito ao rambling, andar dun lado para outro, non só a camiñar, senón dereito a poder ir por onde un queira ou por onde un poda. De feito, coñecín peregrinos este verán que chegaron a Fisterra, pero non polo camiño. Un, concretamente, empezou en Guitiriz, pasou por Ordes e chegou hasta Olveiroa. Desde aí seguiu o camiño a Fisterra. Creo que o debemos respetar, ainda que nós non o fagamos, ou desa ortodoxia, se que se pode decir ortodoxia peregrina, non estemos de acordo, non? Teño aquí unha cita de un peregrino francés que encontrei este ano do Hospitaleiro nun albergue do Camiño do Norte. Pero cando lle preguntei por que fixera o Camiño de Santiago, díxeme todo serio. Bueno, quería andar moito, e moito tempo, e o Camiño de Santiago está sinalizado, e polo momento me permite andar. É unha razón, nos podemos estar ou non estar de acordo, pero é unha razón que temos que respetar. E hai xente que fixo o camiño ao revés. Teño xa escrito e falado de Taras Grescoe, que é un periodista canadiano que empeza no Cabo de Fisterra e sigue o camiño hasta China. E non sempre andando, claro, pero vai facendo o camiño hasta Alemania, pasa por Santiago sin darlle moita importancia e chega hasta unha illa de China, donde din que agora é o sitio donde sale o sol, donde se ve primeira vez no día as luces, os rayos do sol. Eu quero dicir con isto que a peregrinación tamén é unha construción cultural, unha construción que se consume e, polo tanto, o consumo pode variar. Hoxe a xente vai a Fisterra a ver a posta do sol, pero que nos di que mañán deixe de ir a Fisterra, o que está de moda é ir a esta illa china a ver como sale o sol? Ben, eu con isto quería dicir dúas cousas. Os motivos poliédricos e a necesidade de novos recursos simbólicos que hai no camiño hoxe e que, por tanto, temos nese contexto que actuar. Eu, unha anécdota curiosa que escoitei hai anos nunha conferencia a unha arquitecta americana sobre o camiño de Santiago, en xeral. Nela remataba con unha anécdota preguntándolle que moita xente nos tempos clásicos da peregrinación tamén peregrinaba por outras cousas. Entonces, dirixíndose ás mulleres, dicíalle: imagínaste confesarse toda a vida co mesmo crego? Polo menos salimos a confesarnos con outro crego, non?
Ben, dicíamos que o camiño a Fisterra-Mosía ten cambiado moito nestes 20 últimos anos, ainda non casi 20 anos. Eu, facendo camiño nestes días de verán, salindo de Santiago, ven má memoria algo que dixo Alison Rayú, que foi a primeira peregrina que atendeu o albergue do Olveiroa e unha das primeiras en facer unha breve guía sobre o camiño a Fisterra xa nos anos 80. Ela recomendaba para os peregrinos levar unha vara para apartar as silvas, os tosos e para apartar os cans, non para golpealos, advertía. Ben, eu andando o camiño este ano, pasando o río Sarela, subindo hacia o lugar de Sarela de Abaixo, ven a memoria aquel primeiro camiño que fixemos no 97, no 98, que tiñamos que levar diante, neste caso iba un colega de Ourense que se chama Quintas, fortacho, con un tremendo pau, mazando nas silvas para abrirnos o camiño. Era imposible pasar. Hoxe, cando íbamos por ali, vin que o camiño era case unha vía, un sendeiro libre onde pasaban os peregrinos apurados, sin deterse e sin pensar que antes, había 20 anos, non había ese camiño. E en vez de silvas, invadindo o camiño, había esquelas, supoño que de xente relacionada con peregrinos que pasaron por ali, xente de que se está facendo o camiño no máis alá e tamén tendas de campaña de xente que vive ao lado do camiño e tamén do camiño. Por lo tanto, xa non ten sentido aquel consello que daba Alison Rayú, que nos decía que temos que levar unha vara para apartar as servas e os cans. Hasta nin os cans temos que apartar porque están atados ou están dentro dunha leira e non saen para fora. E hasta niso perdimos parte da identidade, perdimos o can de palleiro. Eu quero defender os vellos camiños e os elementos que os compuseron, pero semella nestes tempos un traballo pouco privilexiado ou pouco prestixiado. Será, como decía Otero Pedrallo, porque os camiños están acumulados de tempo pasado e non interesa traer ao presente o tempo pasado. Eu reclamo estes vellos camiños históricos porque tamén teñen historia e historias de vida. Tamén permiten o acceso a un patrimonio natural e etnográfico que necesitamos, que tamén é un acceso democrático. Ben, veñen estas reflexións ao fío do que queremos ser tan bons anfitrións que lle damos ao visitante todo o que quer, pero non lle damos o que nos é propio. Miramos máis a cantidade que a calidade. Parece ser esta a política a seguir. Números, cifras, ganancias. En 15 anos pasamos de non ter ningún albergue a ter 6 da Xunta de Galicia, unha dúcia en Negreira e non sei cantos en Fisterra. E pensamos da nada a saturación e a captura desesperada do peregrino. Non temos máis que ofrecerlle? Pasamos de expresións escoitadas por min de vos só de traedes mochileros, solo traedes merda, a colgar diante do mesmo bar o cartel de menú del peregrino. A proliferación de novos cartéis e anuncios renomean os lugares como espazos do consumo. Na baixada cara a Pontemaceira, nos últimos 500 metros, atopamos unha dúcia de cartéis en todo poste vertical ou árbore. Incluso hai algúns que anuncian bocadillo de 40 centímetros a 3,50. Pasamos de non entender por que hai xente que fai o camiño, que vai a Fisterra e a Mosía, pasamos a escoitar a unha muller que nos preguntaba en Vilaxerío que a onde íamos cando respondemos que íamos a Fisterra, exclamou, pero a que ides a Fisterra se ali non hai nada que ver, se ali só hai agua. Estaba expresando un sentimento ancestral da sociedade rural de medo ou de respeto ao mar, cando agora é todo o contrario. Esta expresión váleme para contextualizar, e quero ir rematando, que o éxito do camiño ten que ver en paralelo ao deséxito da sociedade rural e da desagrarización, a entrada no mercado común e as políticas agrarias que desmantelaron o rural galego e por iso esfralouse ou estáse esfralando a pasos asigantados. Por lo tanto, como se din algúns estudios de antropoloxía sobre turismo, ás veces imos visitar ou nos parecen atractivos ou empezan a ser atractivos os lugares para visitar cando deixan de ser atractivos para vivir neles. A xente emigra e nos imos a visitar a Costa da Morte. Ben, neste contexto aparece o turismo e o peregrino tamén é un parte turismo.
Bueno, hai bastante literatura, teño aquí varios exemplos, pero non os vou citar, desde os Tarnes, aos Badons, a mesmo a Sharon Rosman, non? De que o turismo tamén, o que é difícil definir en estes momentos que é exactamente o peregrino e que non é exactamente o turista, non? Ben, resumindo moi recentemente, o que se nos está vendendo é o turismo, o peregrino, como a única solución que pode sacarnos da crisis económica e seguir vivindo. Eu teño as miñas dúbidas de que o turismo poida, digamos, sustituir os sistemas tradicionais que mantivo a sociedade, a agricultura e a pesca. E, sobre todo, no contexto de que parece ser que o único que hai é peregrinos e non temos o Camiño de Santiago e non temos outras cousas. Temos, penso eu, que aproveitar o Camiño para reclamar máis cousas e para mostrarlle aos peregrinos que o Camiño é unha construción histórica, pero tamén temos outras construcións ao lado do Camiño e que a vista ten que o peregrino, que parece moitas veces que só vai andando polo Camiño mirando para diante, e iso vemos na literatura, non hai referencias casi nunca ao normal, ao vida cotiá, só referencias persoales ou referencias a monumentos e a paisaxe, pero non hai a paisaxe en plan abstracto, pero non a paisaxe como definidora dunha cultura. Por tanto, temos que intentar facer que o peregrino levante a vista do Camiño e mire para os lados. Pero para iso, eu creo que temos que tamén estudar a nosa cultura e enseñarlle un pouco máis, darlle máis información sobre o que temos ao noso alrededor. Hai cousas moi positivas. Eu penso que o Camiño cambiou radicalmente a vida de algunhas aldeas, non sei se de moitas, pero de algunhas, polo menos. Olveiroa non é o mesmo hoxe que hai 15 anos, Vilaxerío empeza a cambiar, mesmo as Maroñas está cambiando. En Negreira, no ano 2000, non había ningunha referencia ao Camiño Xacobeo, nomás que as frechas pintadas por nós, ou os mosóns, ou os marcos da Xunta, e empezabas a falar tímidamente dun eslogan, Negreira, final da primeira etapa, e hoxe está realmente saturada de albergues, incluso as vellas pensións cambiaron o nome de pensión por albergue. Por tanto, eu creo que necesitamos unha planificación, entender o Camiño máis globalmente, entendelo nun contexto máis territorial e rematando con uns consellos ou con unhas... Non sei, penso que algo que temos que facer é, primeiro, deixar as liortas locais. Penso que o Camiño se pensa como un minifundio, cada un controla o seu territorio, dar máis información. Me parece lamentable que, por exemplo, pasar a 5 metros dun petroglifo non se sinalice ese petroglifo e demostrar ao peregrino que temos máis cousas que o Camiño e se fala de maior señalización. Eu penso que a sinalización, se non é correcta, non está mal, que se perderon peregrinos, pero creo que nos perdemos moitas veces porque imos ensimismados, porque imos falando, ou porque hai moitos camiños, e iso tamén é unha mostra da nosa historia. Eu penso que ao final os peregrinos virán se nós queremos que veñan, e nós, iso que temos unha pregunta para a xente da Costa da Morte: queremos que veñan os peregrinos, sí ou non? Se queremos que veñan, temos que saber tratalos e temos que saber mostralle máis cousas que o que hai ao redor do Camiño. Creo que xa me pasei do tempo e... Un minuto. Non, xa me... Isto é un pouco o que eu tiña pensado decirvos dunha maneira máis, ao mellor, literaria, pero así dunha maneira máis espontánea, e é isto. Gracias. Gracias a Manolo Vilar. Agora é el turno de Mario Crecente, como les decía al principio, arquitecto implicado en el estudio del Camino Inglés, que acaba de realizar recientemente un trabajo, y de él nos va a hablar, del Camino Inglés. Gracias, Mario. Sobre 50. 3 días seguidos de conferencia e ainda estades aquí 50. Que moral tedes, non? Que paciencia, que valor. Bueno, primeiro quero felicitar a Manolo Vilar porque atreverse a facer unha conferencia hoxe sin a esclavitude do PowerPoint xa ten moitísimo mérito, e encima, se ten cousas que contar e que poderemos debatir seguro despois, mellor todavía. Eu non me podo librar da escravitude de PowerPoint, pero si vos quero librar a vos. E trouxen unha pequena sorpresa. Vedes isto?
Vamos facer como no cine, isto é moi cinematográfico, vamos a contar unha historia paralela a que vos conto. Quero que toquedes algo real, que ten moito que ver co camiño, e que mentras isto pasea por aí, e por favor me devolvedes, eu conto vos esta outra historia, vale? Bueno, comenzamos a falar do... Si isto quere... Situalo para aqueles que nos visitan, que non están acostumados ás nosas terminoloxías dos 7 ou 8 camiños. Donde estamos? Pois estamos no Finisterrae, que decía Manolo antes, e se vamos a un mapa máis ou menos oficial dos camiños, de que camiño lles vou falar despois, que é ese camiño inglés, que, como verán, sale de Ferrol e Coruña e chega hasta Santiago. E por ter algún dato máis de magnitudes, primeiro os kilómetros, tema moi importante, saben iso da Compostela e da necesidade dos 100, ven que un dos puntos de partida deste camiño non chega a eses 100 kilómetros, co trazado oficial últimamente aprobado pola Xunta estamos en 79, outro sí o de Ferrol que está nos 123, unha hipótese de etapas posibles, que moitos de vostedes xa coñecerán, para os de fora fanse unha idea dunha posibilidade de facer ese percorrido, e para seguir situando singularidades deste camiño. Esa é unha vista aérea, hai veces que se pode aproveitar o despegue do avión para facer fotos, ese, despois de despegar de Coruña, unha foto na que ven o encoro de Abegondo, a ver se isto señala, bueno, este que ven no centro, e ao fondo estaría a ver o mar. Primeira singularidade deste territorio, temos moitos espacios de interese natural, empezando por unha reserva de biosfera, seguindo por un parque natural, moitos espacios protegidos costeiros, etc. Hai, aínda que non o pareza, un importante patrimonio natural polo que discurre o camiño. Segundo, é un territorio moi urbanizado, e se fixéramos unha comparativa cos resto dos camiños, seguramente o territorio máis urbanizado, porque está Ferrol, está Coruña, está Santiago, vilas ou concellos periféricos con alto nivel de ocupación e con moitos impactos, polígonos industriais, infraestructuras, trens, aeroportos, etc. etc. O traballo que lles vou a contar de forma moi resumida, daría para moito, e aquí hai varios colegas, e vi que veo por aí, etcétera, que colaboraron con este traballo, pero vamos a facer unha visión resumida. Ven dun concurso que convoca a Deputación da Coruña, financiado pola Axencia de Turismo de Galicia e con fondos FEDER, para accións de mellora do camiño inglés. O título non é moi comercial, pero é bastante fácil de entender, pero que o título verdadeiro é peor todavía, pero ese é o título do concurso. Este é un concurso público, presentámonos en torno a 15 empresas, e tivemos a fortuna ou o traballo ou a pelexa de poder ganar ese concurso e desenvolver ese traballo que, como lles digo, contamos de seguido. Por ser breve, polos 20 minutos que temos, o traballo estaba estruturado en 3 ámbitos principais que pasamos a desgranar. En primeiro lugar, un que ten que ver co estudio dos espazos naturais e a relación co camiño. Por onde se empeza? E chámase adrede a cero. Cando empezamos a falar do camiño, nas primeiras reunións cos veciños, concello, etc., de que camiño falábamos? Este camiño ten a sorte de estar delimitado. Hai unha delimitación oficial aprobada pola Consellería de Cultura da Xunta de Galicia e fálase de ese camiño en concreto. Hai posibilidades, hai debates, outros estudios de historicidade poderán dar novos tramos, pero temos algo concreto sobre o que traballar que é moi importante. En vez de empezar a trazar novos camiños, cuidar dos que temos aprobados. En patrimonio sempre estamos coa liorta de temos moito máis, vamos a poñer orden e vamos a empezar por cuidar aquilo que temos declarado e que temos a obriga como pobo de cuidar, non? Partes que ten ese traballo. A primeira, ver o estado actual. Sobre que traballábamos? 18 concellos que antes lles dixen, e agora de abordar eses problemas con un enfoque, digo, moi de patrimonio natural, hai como 3 grandes áreas que se estudiaron. Unha referida ao viario, continuidade, calidade, pavimentos, bordes, servicios. Outro que definimos nun término xenérico como problemáticas, que problemas ten ese camiño de funcionamento, de percorrido, de uso, de xestión, de infraestructuras. E, por último, tamén unha visión positiva que era que oportunidades, que recursos, que espazos territoriais, que materiais temos en torno ao camiño que o poden facer millor, que o poden cuidar, tratar, etc. Con eso, fíxose un sistema de información xeográfica do que falaremos despois que sintetiza os principais problemas e as principais oportunidades en 494 puntos concretos que están fichados, planificados, documentados, medidos, etc. Hai, por suposto, un informe de turismo. Manolo e máis temos opinións diversas sobre eso, despois poderemos debatir, pero hai unha infraestructura turística moi potente. Por qué? Porque estamos atravesando os centros das cidades. Entón, teremos números de prazas hoteleiras ou de establecementos moi altos, pero tamén en restauración. Pero ao mesmo tempo que temos unha grande concentración nos núcleos cabeceira, Ferrol,
Coruña, Santiago, na periferia, hai outros territorios nos que apenas hai servicios e problemas graves, por exemplo, de aloxamento, como é o caso de Bruma e as carreiras entre os que salen de Coruña e Betanzos por chegar a tempo e coller sitio nun albergue ademais con base histórica, con un espacio de interés patrimonial na contorna, etc. Tamén se fai un estudio sobre a información turística, volve a pasar algo semellante, o mellor moita información nas cidades xenérica, non do camiño, non hai entradas ao camiño todavía, e despois moita falta de información no resto. Esta entrada ao camiño en Coruña, un transformador de Fenosa, por exemplo. Hai tamén cousas de valor. Esa urbanización non sempre produce efectos negativos. Hai veces que produce interesantes efectos positivos, como estas alineacións de árboles que a nosa compañeira arquitecta paisaxística Eliska Farkova denomina en alemán como alés, que son alineacións de árbores, e temos moitas alineacións de árbores no camiño inglés. Entradas a pazos, antiguas estradas nacionais todavía arboladas, parques, xardíns, e moitos delas con vegetación de moita calidade. A búsqueda desas alés foi parte do traballo e non rematará aí porque seguiremos unha liña de investigación sobre ese tema. Por suposto, tuvemos reunións de participación con concellos, con axentes, con entidades, algúns estades por aquí, para tratar de sacar que problemas vían eles, que oportunidades, que suxerencias para tratar de incorporar no desenvolvemento da planificación do camiño. Aquí ven parte do meollo da cuestión. Seguramente o que máis traballo nos levou e o que pensamos que vai ser unha ferramenta interesante para o futuro, que é construir un sistema de información xeográfico aberto, libre, accesible por todo o mundo, que sintetice, en principio, o que nos demandaba a Deputación e a Xunta, pero que despois se poda completar con outra información. Por exemplo, todos eses puntos que vistes analizados están documentados, fotografiados, escaneados, e sobre un mapa pódense ver, pero tamén se pode medir, contabilizar, etc. Pasa tamén coa accesibilidade, que despois veremos en que condicións está o camiño, como se pode transitar, como afecta ás persoas con diversidade funcional, etc. E tamén os servicios turísticos. Todo eso está inventariado e ese sí que, como digo, está aberto, poderáse completar e poderáse actuar sobre el. Chegando á diagnose, uns primeiros puntos, primeira condición dun camiño que moitas veces obviamos é que se poida andar. Se o camiño está cortado, non hai camiño. Pois ben, temos 3 puntos neste camiño que poderíamos entender como cortes no camiño. Nun caso, por un polígono industrial que non nos explica moi ben por onde se pasa, noutro caso, porque unha enchente recente rompeu unha ponte e ahora mesmo hai que dar unha volta, en outro caso, curiosamente, entrando en Santiago, porque un problema entre sinalización, bosque e trazado fai que se nos perda a xente nun punto moi concreto. Temos despois moitos problemas referidos a cruces, grandes infraestructuras, autoestradas, autovías, centros comerciais, etc., etc., e tamén problemas de impactos, parques industriais, etc. Pero tamén temos moitas oportunidades. Unha singular deste territorio para os cerveceros galaicos, que a cerveza e o lúpulo. Hai plantacións de lúpulo na zona de Betanzos que son espectaculares pola súa condición física, pero polo que nos poderían axudar a escamotear grandes infraestructuras tamén. Entonces, o lúpulo pode ser unha alé, pero hai outras alés. Poden ser alineacións de frutais, viñedos, parras e incipientes hortos urbáns que nos poden axudar tamén a mellorar a condición de paisaxe. Había unha petición específica no concurso acerca de prevención de riscos e iso tiña que ver, por un lado, con que a xente non se perdera e coa continuidade do camiño. Este camiño parece que está, para nós, para un galaico, bastante ben sinalizado, non sei se para un foráneo, pero non sempre a cousa así, non? Os temas de sinalización que son recurrentes, aínda que a mí me parece que é unha discusión un pouco antigua esta da sinalización, agora que todos temos GPS e compañía, pero sigue sendo tema, e sobre todo as entradas. Dixo moi ben o moderador, Coruña e Ferrol todavía non teñen unha entrada contemporánea ao camiño. É unha entrada, quere decir, un punto de información, de acollida, de recepción. Como ven nas imaxes, penso que nos queda cousas por traballar aí. Cruces. Isto, ás miñas costas hai un grande centro comercial, eso é camiño de Santiago, non? Chama un pouco a atención que teñamos que traballar con eso, ese é un punto claro no que poderíamos facer melloras. O caso de Ferrolvello, que para os galegos e os ferrolanos especialmente é un problema serio, acabase de abrir o paso, pero quedanos moito que facer. Se non podemos atravesar a cidade polo xerme, pola orixe da cidade, mal vamos, non? Entonces, aquí estamos a falar de urbanismo, estamos a falar de xestión territorial, pero o camiño quizáis poda axudar a mellorar esa situación, non? Descubrimentos tamén, a toponimia, a topografía, a historia, descúbrenos lugares. Un lugar que se chama calle, que ten forma de calle, que acompaña o camiño, claramente é un sitio camiñeiro.
pode ser este. Se ademais ten testemunhas dos reis católicos, ocupación, edificación e uso, pois varios núcleos interesantes atopamos neste camiño inglés claramente camiñeiros. As fontes, poder beber en que condicións nun territorio tan humanizado e con problemas de contaminación empeza a ser un tema serio, como xestionalas, como permitir que se usen. E por último, as plantas invasoras. A autopista ou a autoestrada do Atlántico trouxonos unha fantástica comunicación, cando menos entre Coruña e Santiago, o resto teríamos que discutilo, pero trouxo tamén esos plumíferos que ora están invadindo todo o noso territorio. E no camiño temos ese problema en varios ámbitos. Pedíase tamén pensar na xestión dos negocios turísticos. E cando chegamos a un sitio tan ocupado aparecen multitude de marcas. Parece que cada proxecto ten que ter unha marca, que cada iniciativa tense que inventar unha marca. Nos apostamos, basándonos na experiencia de Euroem, en tomar unha que existe. Hai xa unha condición de Europark, que se define como Carta Europea do Turismo Sostible nos espacios protegidos, que nos parecería suficientemente amplia, coñecida e transmutable como para acollela. Puñemos como matiz 10 singularidades do camiño inglés que se poidan desenvolver e acompañar esa decisión. Hai tamén traballos de dinamización social con distintos colectivos, algún que xa está feito, por exemplo, é especial para min, que é coa Asociación de Familiares de Alzheimer. Fixemos o camiño con eles, explicóuselles o camiño, por certo, nun mesón que se acaba de abrir e que se presentou no Pitch Show Antonte aquí, e que é un sitio realmente especial e que ten sorprendido o seu promotor, porque como moitos de vos sodes expertos xa no camiño, el non ven de outro ámbito cultural e, como dice, sigue alucinando que teño na miña porta para que cada día máis e máis e máis peregrinos enchen un local que antes era pouco máis que un garaxe, un almacén e parte dunhas construcións familiares, non? Como ese milagro do camiño ocupa e dalle vida a todo, non? Hai tamén un programa específico con vertedeiros. Primeiro, clasificando os tipos, medindo, superficiando, cuantificando canta basura temos, de que tipo é, etc. E un programa concreto coa Reserva da Biosfera para proceder á súa xestión e eliminación. Por suposto, un programa de difusión con información de singularidades do camiño, desde singularidades históricas, patrimoniais, Roxín Roxán, mitos, etc. Pero tamén algunha, digamos, menos historicista e máis contemporánea, como o Lugar de Ardemil, que o mellor vostedes coñecen, que son os tractores voladores. Isto é o pleno camiño de Santiago. Pero se vostedes superou a sorpresa do tractor que vai voando, despois vai a ver isto. Entonces, camiño de Santiago, vale? Temos un camiño moi animado, divertido, hai de todo. Segunda parte, accesibilidade. Fíxose un estudio dos 6 albergues, comillas oficiais, aí os teñen, Neda, Miño, Betanzos, Brumas, San Lázaro e Monte do Gozo. Cumprimento de normativas, hai 2 normativas traballando conxuntamente e as 2 foron avaliadas. Tamén que solucións posibles terían estes centros, non só desde a nosa perspectiva de técnicos ou arquitectos, sino coa nosa compañeira Mónica Forteza, que é unha persona con diferencias funcionais e moi experta nestes temas, e incluso con un orzamento. Canto nos custaría facer os axustes básicos para cumplir esas 2 normativas? Mirouse a accesibilidade do camiño, mirouse con Mónica, mirouse con compañeros do equipo, por unha banda analizando o seu estado, principais problemas, como acometelo, pero a parte máis práctica que temos unha guía de accesibilidade, como unha persoa con discapacidade podería hoxe facer o camiño. Ao final chegamos á conclusión de que hai tramos que non se poden executar, cando menos para unha persona como Mónica cunha silla motorizada ou coa silla motorizada de apoio, e que o mellor era buscar alternativas. En casos ineludibles, que son eses 40 puntos, fanse propostas de solución, escaleiras, ramplas, aceras moi estreitas, etc. En outros, alternativas. Pero esa guía, que esperamos publique a Diputación no seu momento, permitirá a unha persoa con diversidade funcional, como nos decía Zubiri antes, facer o camiño. Houve unhas xornadas tamén con distintos colectivos, estas foron en Betanzos, traballando con eles, coa presentación aí tedes a Mónica no estrado explicando, por certo, organización, estrado adaptado con rampla. Para o ano que ven. E outro tema clave que conecta co decía o moderador, a accesibilidade marítima. O sitio no que está o noso camiño, este espacio que vedes de acollida, é o Portus Magnum Artabrorum, o grande porto que citaban xa os romanos, un gran espacio de acollida marítima. Eso condiciona o noso camiño e deso falaremos despois.
Por suposto, ten que haber novas tecnoloxías, e aquí nos acompaña Ibiken, que colabora connosco en preparar os contidos máis importantes do camiño, en preparar unhos QR que, recadito para Patrimonio, levamos 3 meses e medio esperando por un informe para colocar unas señales, proxecto presentado, etc., a ver si nos toca este mes e podemos colocar estas 54 sinais de QR en 54 puntos singulares do camiño, que expliquen non só o camiño, senón o seu territorio. Aí teñen a información, e, como digo, isto está a punto de rematar, pendente deso, igual que o meu tempo. Que fai especial a este camiño? O noso traballo como planners ou historiadores, ou colaborando con historiadores, antropólogos, é buscar probas de paso. No camiño inglés temos miles, centos de probas de paso, porque os fletes das embarcacións tiñan que decir de onde viñan, a onde iban e con que. Que transportaban? Kilos de peregrinos, toneladas de comida. Eso está documentado e temos moitas máis probas de paso gracias aos fletes marítimos das que atopamos con narracións históricas. Segundo, estamos estudiando unha parte moi pequena do camiño. O camiño, e temos que pensar en eso, xa non é noso, máis da metade que nos visitan son foráneos, desa metade, un 25% xa non son europeos, temos que cambiar a óptica bastante. Ese camiño está fora, está no mar. E esa experiencia que poder chegar navegando a Torre de Hércules, Patrimonio da Humanidade, recuperar esa experiencia debería ser un dos nosos obxectivos. E por eso o do barco. E por que o barco? Hai un escritor que vos, a maioría, coñeceredes, que é Cés Nottebohm, que nos dá esta explicación do camiño. La plaza se envuelve por turnos en luz y oscuridad, y por ello parece que se mueve, se convierte en un mar, y la iglesia en un remolcador de camino hacia el oeste. Está falando da Plaza do Obradoiro. Un barco que remolca atrás de sí un país con unha embarcación que é tan grande como un país. Está falando de que a Catedral de Santiago é a ponte de un barco xigante que está cara ao fin do mundo, que é o mar. Esa idea entre o camiño e a singladura, eu penso que é moi a caída para este camiño, e explica o porqué do meu barco. Se mo devolvedes, contos vos a historia do barco. Quen ten o barco? Chegou. Bueno, este barco ten unha historia moi linda. Vale para botarlle unha mao gráfica aquí ao colega Manolo Vilar. Fai unhos anos, un barco chinés navegando pola Costa da Morte, como suele ser frecuente, perdeu unhos cantos contenedores. E deses contenedores apareceron miles de embarcacións como estas. Había dous modelos, o grande e o pequeno. O pequeno é máis feo, por eso trouxe co grande. Pasei varios días intentando buscar un veciño de Laxe, porque foron eles os que o recolleron, que atopara algún e conseguín dous. Fáltame a arboladura, pero sou un pouco torpe, entonces un día destes con tempo, na xubilación o mellor, conseguiremos arbolalo, pero pensei, que este barco fixo o mellor o camiño, que saltou dun barco chinés a un contenedor e sobreviviu do contenedor nunha praia da Costa da Morte en Laxe. Este barco, queremos lembrar que o camiño inglés quedanos moito por traballar e vai ter con ese percorrido marítimo. Nada, remato dándolle as gracias a Tono pola invitación e por facer publicidade do stand. Convido vos a pasar por ali a tomar unha auga marina. Moitas gracias. Gracias a Mario. Ya sabemos algo más del camino inglés, sabemos algo más de sus posibilidades y ahora lo que podemos intentar es saber algo más a través de sus propias preguntas, de las preguntas de ustedes. Nos quedan 7, 8 minutos. ¿Alguna cuestión para cualquiera de los dos moderadores? ¿Sí? Preguntas breves, por favor. Sí, a ver. Buenos días. Moi breve para o arquitecto. Bueno, se titulaba a intervención como o tema do camiño inglés, non? Bueno, eu quixera dicir unha cousa. Desde a CAS levamos uns anos con xornadas de limpieza e repintado de señales e cousas así. E sempre encontramos unhas cousas que nos parecen un pouco absurdas. Sobre todo porque, en principio, nacen os polígonos industriais e ven as señalizacións provisionais. Pero paso o tempo e siguen as señalizacións provisionais e un bon día nos toca pasar por esa zona e vemos que a señalización sigue mandando polo polígono industrial. E collemos
vemos ao acceso para o camiño de sempre, este libre, está ben. Quen se ocupa de quitalas, xa que alguén as pon, alguén debería quitalas despois. Pois eso, aí está. Quixera saber por qué, quen controla eso, non? Xa é malo que un polígono industrial perjudique o itinerario do camiño, pero se logo en encima queda así, esa é a pregunta. Vale. Bueno, nós temos, ademais dese problema que, como ben comentas, é isto da sinalización, non a temos aquí, pero teño unha foto que uso habitualmente en clase, que é unha sinalización de Ribeira Sacra que no mesmo cruce hai 12 sinais distintas e de 4 administracións distintas, colores, tipos, o sea que daría para moito. No caso concreto noso, temos un problema engadido que é que o camiño inglés actual ten un trazado que non coincide exactamente co aprobado pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Desto é coñecedor Xacobeo, houve unha reunión de traballo con eles, e nas próximas datas, está Rafael por aquí, que nos pode contar, haberá ese reaxuste de sinalización. O que sí se fixo no traballo é saber as que están exactamente no seu sitio, colocadas, etc., e as que faltarían por recolocar ou reubicar. A maiores deso, estaría a información que propón o plan da Deputación e da Xunta, que estes códigos QR que aportarían, ademais da sinalización, información sobre aspectos relevantes. Cousa importante deste criterio, non se trata que temos a tendencia mellor de contar outra vez a historia do camiño, non. Trátase, como decía Manolo antes, de que usar eses 54 puntos para contar ese territorio. O camiño non pasa exactamente polas fragas do Eume, pero ti non podes pasar ao lado das fragas do Eume e non contar onde están, que existen, que valores. Ou cando tocas con elementos patrimoniais que non pasan por frente xusto do camiño, tratar de integralos aí, usos culturais, o tema do viño de Betanzos, etc. A idea é que eses 54 códigos QR poidan contar a historia dese territorio. Alguna cuestión máis? Alguén máis? Nadie? Aí, sí. Al fondo. Aquí e aquí. Mario, es una pregunta para ti. Yo quería saber si en este tipo de estudios se hace también un planteamiento de cómo se debe incentivar a la empresa privada para que dote de servicios caminos que están menos explotados. En este estudio en concreto, de esas reuniones que he visto, una de ellas fue con los empresarios del sector o de la comarca. Hay una foto que aparece ahí en Mariñán, que vienen representantes de distintos, restauración, hotelería, servicios. Incluso ayer estaba por aquí en la feria, no lo veo ahora, una persona que tiene un tema de animación relacionado con el camino, teatralización de historias del camino, etc. Y la idea es precisamente que ellos se incorporen. Se ha hablado en varios días aquí en las reuniones que la Administración tuvo un trabajo extraordinario en el inicio a la hora de dotar albergues, servicios básicos, pero yo creo que ahora ha llegado un punto que hay que buscar ese equilibrio entre lo que se considera como servicio básico que se debe aportar y aquellos en los que el camino puede hacer, lo contrario que decía Manolo, atraer población al rural. Hay un tramo claro de este camino que no tiene servicios de alojamiento y que está esperando por una emprendedora o emprendedor que quiera cubrir esa vacante o ese espacio. Yo creo que hay un recorrido, todo el tema estará en que lo hagamos con orden y concierto y que no pasemos, péndulo, de no tener albergues a tener sarria albergues, ¿no? En un punto de equilibrio quizá estará lo ideal. O sea, coincides en que debería de ir paralela la promoción a la gestión y a la existencia de servicios para atender a la gente que se intenta captar a través de esas políticas de promoción. Volviendo a lo general, primer tema de clase, defiendo que la planificación del turismo debe ser pública, pero la gestión privada. Yo creo que alguien, sobre todo cuando trabajas con un bien que no es nuestro, insisto, es patrimonio de la humanidad, de todos, debe haber unas reglas, unos criterios, pero que esa dinámica de servicios yo considero que funciona mejor, se presta mejor como un servicio privado. 2 minutos, nos queda ahí una última pregunta, por favor. Lita. Muy breve. Yo estoy preparando el viaje que hacemos cada año con gente que traemos desde Valencia. Gente, y digo discapacitada, porque cada uno tiene una discapacidad. Puede ser física o puede ser mental. Y hacemos el Camino de Santiago, cada vez por un recorrido, punto final Santiago o Finisterre. Y este año me ha llamado la atención porque estamos preparando el Camino Inglés
Y lo que me ha llamado la atención sobre todo es que trato de mostrar, además del camino, mi tierra, en aquello que yo no conozco, pero que conozco de oídas y que vale la pena conocer. Y he sido incapaz de encontrar una coordinación entre turismo y Camino de Santiago. Es decir, yo quiero salir de Ferrol y yo tengo mucha dificultad para conseguir un barco que tenga un recorrido por la ría de Ferrol, que es impresionante y fuera o diferente a otras, y como no es verano, solo funciona julio y agosto. De la misma forma, en cuanto a alojamientos para un grupo, imposible, no se pueden llevar albergues y la única solución es dormir 5 noches en Coruña, que es lo más cercano. Entonces, yo creo que habría que coordinar un poco más, que los que venimos de fuera y queremos mostrar lo nuestro podamos hacerlo y que haya, pues a lo mejor no es rentable tener 4 viajes en la tarde o en el día, pero a lo mejor una vez al día o una vez un día concreto, porque yo para ir a ver la playa de las Catedrales tengo que mirar las mareas y lo hago con antelación y ya sé a qué hora tengo que llegar. ¿De acuerdo? Gracias. Respuesta breve. Algo que opinar? Non teño nada que decir, creo que estou de acordo. Eu, no camiño a Fisterra, quería rematar tamén dicindo que ten que haber máis coordinación, que ten que ser unha visión global e que temos que coordinarnos, que hai un mundo moi local, é dicir, eu creo que en eso ten moito que ver a administración local que busca, é dicir, eu traballo aquí e de aquí para ali non me interesa nada. Eu creo que ten que ser unha visión global, en coordinación con moitas máis cousas, non ten que ser unha visión tan localista, non? Sí, estou totalmente de acordo co que dis. E a realidade, tristemente, é esa, non? Respecto... Sí, sí. Manuel. Manuel, una cosa. Sí. Respecto a lo que decías de información, hay un stand de la Diputación. Hasta ayer por lo menos estaba Silvia, que es una persona que además ha coordinado con nosotros este proyecto, que seguro que os puede dar más información y ayuda. Y respecto a lo de los barcos, yo te presto el mío, pero me tienes que ayudar una cosa. Bueno. Galicia no tiene ninguna embarcación declarada patrimonio. Y tenemos la técnica, la experiencia, el conocimiento, los barcos. Hemos pedido durante siglos barcos. Tenemos la labor de la Federación Galega por la Cultura Marítima. Tenemos quizá el camino también, igual que ayuda a otras cosas, nos puede ayudar a que en vez de tener maquetas, tengamos barcos, ¿no? Recuerdo que en el puerto de Fene hasta hace 2 años estaban las 3 lanchas de Santa Cristina. Hoy ya no están. Bueno, Lita es la presidenta, quien preguntaba a la presidenta si hay alguien aquí de asociaciones o que quiere entrar en una asociación. Lita Fernández es la presidenta de la Federación de Asociaciones de Amigos del Camino de Santiago de España. Nos da la organización 2-3 minutos más. ¿Alguna cuestión? ¿Alguien quiere preguntar algo más? Si no, yo voy con mi tema. Mario, ¿cuándo un puerto para peregrinos, para embarcaciones con peregrinos en Coruña? Vamos a ver, el puerto para peregrinos, nosotros no tenemos tiempo ahora para poner todas las imágenes, pero hay muchas imágenes, los tenéis en el Museo de Bellas Artes, de barcos que sabemos exactamente que eran barcos de peregrinos. Sí, pero ¿cuándo esa en historia Coruña está? Los nuevos barcos, los barcos del presente? Tenemos una dársena fantástica que está datada, documentada y que hizo ese papel, yo creo que es cuestión de voluntad. Tenemos además una condición física. En verano, navegar desde las Islas Británicas aquí es relativamente fácil. Esperamos ayuda o ideas de cómo volver con el barco, porque la navegación con vientos favorables es muy apropiada. Tenemos que buscar cómo combinar ese barco, porque mandarlo por correos, aunque seguro que nos hacen una oferta aquí en la feria, es difícil. ¿Qué pensar para que el barco pueda hacer esa itinerancia? Pero esa imagen que os he puesto al final, yo sueño, y me gustaría participar de ello como sea, de grumete, en poder hacer esa navegación en una embarcación de vela. Olvidémonos de los monstruos que atracan en Coruña y Vigo a diario y recuperar el espíritu de ese viaje. Imaginaros lo que puede ser combinar eso con la llegada. Punto 2. Nos olvidamos siempre de Betanzos. Betanzos, hasta que se construye el FEBE, entran barcos de 3 palos y 30 metros en el puerto de Betanzos, que ya recorres gran parte del recorrido que hace el camino, ¿no? Sería una línea de trabajo interesante. ¿Algo más? ¿Un minuto? ¿Medio minuto? Nada más. Bueno, pues entonces... Aquí o deixamos. Moitísimas grazas pola súa presencia e o Fairway continúa. Gracias.